Cando comezaron as políticas lesivas, máis duras, non as lesivas, perdón, as máis duras, máis descarnadas e descaradas por parte do Partido Popular, o goberno de Alberto Núñez Feixóo, contra a lingua galega, o propio Partido Popular se sorprendeu pola resposta da cidadanía. Por esas manifestacións, unha delas, pois, efectivamente, é a que dá coberta a este libro. Alguna xente dicíame, pero que é moi interesado que haxa bandeiras da CIGA. O que non vou fazer primeiro é porque haxa bandeiras da CIGA deixar de por unha coberta. E segundo, o importante é que se sume canta xente queira, non? Pero que ven que a CIGA está, non? Só faltaría. Mas, en fin, é unha foto dunha destas manifestacións de Queremos Galego, cunha mociña, unha rapaciña, sostendo este cartaz como que temos que soster, efectivamente, o vindeiro 17 de maio, todos en defensa do noso idioma. Dicía que nesas manifestacións o Partido Popular organizara nunha das súas reunións do que daquela chamaban Comité Regional, despois mudaron por Comité Autonómico, sentíndose modernos, curioso que no século XXI se chamasen Comité Regional. Filtrábase un documento, ou chegarase a coñecer un documento que debatían, no cal se sorprendían da resposta cidadá, da resposta social. A súa reflexión era, por que razón, por que motivo, se nas cidades en concreto, tamén nas vilas, mas nas cidades, se están a perder falantes deste xeito, despois hai persoas que non falan galego e están dispostas a mobilizarse cando existe desde logo a tensión social necesaria, están dispostas a mobilizarse en defensa da nosa lingua. Mesmo eles sorprenderan acordades deste inquérito falso infantil, esta suposta consulta ás familias, non? Que era suposta consulta, digo, porque se lle preguntaba, as familias escollían galego ou castelán en teoría, e as ver o documento era escoja usted, pero escoja castellano. Podías escoller 50% de galego ou 0% de galego. Eran as opcións que tiñas. O cal de castelán podías escoller 50% de castelán ou 100% de castelán. Sendo verdade que o castelán era o idioma maioritario de resposta destas enquisas, se podemos fiarnos delas, sendo certo, tamén é certo que varias cidades onde o número de falantes é reducidísimo, caso de Ferrol, por exemplo, non? Había porcentaxes, ou en Pontevedra, ou en Vigo, había porcentaxes do 20 ou do 30% de familias que respondían que pedían un ensino galego. Nun contexto no cal estaba todo pensado justamente para que non respondesen iso. Entón, eses son os galegocalantes. Son as persoas que, mesmo estando todo en contra, e que seguramente no seu día a día non utilizan o galego, mas si teñen adhesión sentimental por diferentes razóns, cara ao país e tamén cara á lingua. E que se houvese un mínimo amparo institucional, pasarían efectivamente de galegocalantes a galegofalantes. Elas, e tamén os seus fillos e fillas, non? Veríadelo moitas veces, non? Aparte de que se ve, non? No apoio tamén electoral ao nacionalismo, que desde logo non se corresponde tampouco co número de falantes, mesmo nas ocasións nas que pode ser menos, mesmo nas ocasións nas que pode ser menos.